O Sindicato Labrego Galego da comarca de Tabeirós Terra de Montes vén de constatar que a empresa Airosa Vento SL está visitando a veciñanza afectada polo proxecto de parque eólico do Couto de San Sebastián para tentar que asinen os contratos de aluguer das terras no prazo dunha semana. O proxecto da Airosa Vento para o parque eólico do Couto de San Sebastián obtivo a máxima puntuación no concurso convocado pola Xunta, mais aínda está pendente de aprobación por parte da Consellería de Industria. Para o Sindicato Labrego Galego, a tentativa de Airosa Vento de que a veciñanza asine xa os contratos supón un abuso, pois aparte de non terse aprobado aínda o proxecto, este non foi sometido á exposición pública, polo que ningún veciño nin veciña coñece aínda o seu contido, nin de que xeito impactará nas terras afectadas. Debido ao descoñecemento do proxecto, o estado de tramitación e o longo proceso que aínda lle queda, non existe ningunha razón que aconselle asinar os contratos nestes momentos, de maneira que dende o Sindicato Labrego Galego de Tabeirós Terra de Montes fan un chamamento aos veciños e veciñas para que non asinen e para que se informen sobre os termos do contrato e o que implica a súa sinatura. Con esta finalidade, o Sindicato Labrego Galego, en colaboración coa Asociación de Veciños de Fraiz e coa Asociación de Propietarios de Montes de Olives, ten previsto realizar unha xuntanza informativa aberta a toda a veciñanza para que acudan a informarse e resolvan as dúbidas que lles xurdan ao respecto. Esta xuntanza celebrarase o venres 21 de outubro ás 4 da tarde no local social de Olives. Pastelería Mimela, pasteleiros na estrada dende hai 20 anos. Pastelería Mimela ofréceche especialidade en chupitos de mousse e pulpas de froitas. Produtos elaborados de xeito artesán, sen aditivos e sen conservantes. Ven e proba a gran variedade de tartas e doces como o bolo rei e os caprichos estradenses ou a tarta bomba. Xeados italianos, artesáns e de Häagen-Dazs. Facemos pinchos e tartas para todo tipo de cerimonias. Pastelería Mimela, a súa pastelería de confianza.